O Concello de Ribeira licita a pavimentación da estrada de Axeitos. A actuación ten un orzamento base de 103.631 euros. Está financiada con cargo oposta á Deputación da Coruña. O Concello de Ribeira vén de informar do inicio do prazo de presentación de ofertas para unha nova actuación consistente na pavimentación da estrada de Axeitos, situada na parroquia de Oleiros. A intención desta obra reside en estender unha nova capa de aglomerado asfáltico no vial en cuestión que a día de hoxe resistra algúns baches e zonas disgregadas. A intervención inclúe a pavimentación de sobreanchos. A actuación ten un orzamento base de licitación de 103.631 euros. Está financiada con cargo ao Plan Provincial da Deputación. O prazo de execución é de 2 meses. As empresas interesadas poden presentar ofertas ata o 9 de marzo a través do sistema de licitación electrónica da Xunta de Galicia. Por outra banda, cabe destacar tamén que o vial que descorre pola parte traseira do Instituto Leliadoura e da sede da Asociación Ámbar, en Frións, pasará de dobre carril a ser de sentido único, unha vez a Brigada Municipal de Obras coloque os sinais pertinentes. Este cambio na circulación obedece á intención de reforzar a seguridade viaria, sobre todo ante a necesidade de que teña que transitar autobuses escolares. Os vehículos poden acceder polo vial en cuestión dende a parte de Frións e desembocarán na intersección do mesmo coa estrada provincial 7301 próxima á Capela de San Roque. Así mesmo, delimitarase na contorna unha área específica para aparcamento de autobuses.